anos de agarda para que esta rúa, Batalla de Clavijo, mude por fin de cara. Esta empinada costa que parte da avenida de Lugo sufrirá a ansiada reforma despois de que as obras foran adxudicadas na última xunta de goberno. A actuación que realizará Alcomte Galicia ten un orzamento de 360.000 euros que serán destinados á primeira fase de renovación deste ámbito, é dicir, a citada rúa e a escalinata de Bispo Teodomiro. O proxecto consiste en resolver os problemas creados polas diferenzas de cota da rúa e tratará de paliar as barreiras arquitectónicas derivadas da pendente. A idea é eliminar o menor número posible de prazas de aparcamento, mantendo un total de 40 que serán reordenadas para non interferir nos percorridos peonís. O prazo de execución é de 6 meses.